A Consellería de Economía, Emprego e Industria apoiará o Concello de Chantada para impulsar a contratación de 10 perceptores da Risga, da Renda de Integración Social de Galicia, que ao longo dos próximos meses se encargarán de reforzar diversas tarefas de interese e utilidade social. Así o explicou esta mañá o delegado da Xunta en Lugo, José Manuel Balseiro, que tamén avanzou que a medida busca favorecer a inserción laboral destas persoas e evitar a súa cronificación nunha situación de exclusión. En Chantada, a Xunta autoriza a contratación de 10 peóns de servizos múltiples para edificación e obras públicas. En concreto, o Goberno galego achega para este fin máis de 47.000 euros que servirán para financiar a totalidade dos custos salariais destas persoas, incluída a cotización á Seguridade Social. Para estas 10 veciñas e veciños de Chantada, este apoio implica que pasarán de percibir a Risga a obter un salario polo traballo satisfeito. Os beneficiarios desta iniciativa serán aqueles perceptores da Risga que estean inscritos no Servizo Público de Emprego de Galicia como demandantes non ocupados. Entre eles terán preferencia aqueles que teñan asinado un proxecto de inserción de carácter laboral, conten con cargas familiares ou dispoñan de máis de 45 anos.